A Deputación axuda a Asociación Provincial de Reparación e Venda de Automóviles na compra das instalacións que ten na Campiña, en Lugo, que achega de 40.000 euros. O inmoble ten unha superficie de máis de 2.500 metros cadrados. Esta colaboración plasmouse no convenio que veñen de asinar o presidente provincial José Tomé e o máximo responsable de Aprevar, Luís Abelleira. Tomé Roca destacou que esta achega é unha mostra máis do apoio que a Deputación ofrece ao tecido produtivo da provincia para dinamizar a economía e manter e crear emprego. Aprevar, que agrupa a 530 asociados, representa máis do 85% das empresas do sector da automoción en Lugo. Nas instalacións da Campiña dispón de aulas, talleres diferenciados por ramas de actividades e salón de actos, entre outros recursos. Ademais, a asociación ofrece aos seus membros servizos como certificacións de talleres, préstamo de maquinaria, asesoría xurídica, laboral, fiscal ou medioambiental, altas e baixas no rexistro industrial e actividades formativas dirixidas a persoas desempregadas e traballadores do sector.